Quen son? Son do cine. Va a facer unha película aquí en Porto Sá. Que sorpresa levei cando me chamastes. Que cambiado está todo. Non quero máis tratamentos. Claro que se ti pensas que o debemos intentar. No. Se ti non queres, non. Non vou te extrañar moito. Que di que lle va a facer prova a xente da vila. Buscan actores para a película. Vamos a facer un cast. Sí. Hola, Carlos. Como? Vou agora mesmo. Pasa. Era Carlos. Morreu a Aurora. Eu estive pensando en presentarme ao casting. Que che parece? Home, tens que escoller unha boa escena e ensaiala ben. Eu, se queres, podo te axudar a preparar o casting. Para Carlos ten que ser durísimo. Aurora tiña unha enfermidade incurable. Prácticamente estaba na fase terminal. Hai algo raro na morte de Aurora. O que? Nunha primeira análise do corpo atopei restos dunha sustancia química e... non foi unha morte natural, Carlos. E teño que poñelo así no certificado de defunción. Ser ou non ser. Velaí o dilema. Que é mellor? Vale, xinte! 4 vellos mariñeiros, todos metidos nun bote. Boja, boja, mariñeiro. Imos para Celeiro, xa se ve, San Roque. Papá, deixa que Lasi quede con nós. O informe de Berta revela que Aurora morreu dunha sobredose de morfina. Entendo. Só hai dúas posibilidades. Suicidio ou eutanasia. Agora mesmo preparo o contrato. O papel é teu. Como te chamas? Paula Couto. Non, ti non. O rapaz, como te chamas? O papel é teu. Sinto que non che deran o papel. Xente. Papel quería eu, non ti. Actor. Diga? Hola, Berta. Precisamente quería falar contigo. Carlos está en Santiago. Como? E como morreu? Vale. Vale, agora vou, E cando se suicidou? Onta noite. Estás ben? Atopou no asistenta. Deixou esa carta para nós. Que di? El foi o que lle inxentou a sobredose de morfina. Co consentimento dela. Ti farías algo como o que fixo Carlos? Quero dicir, faríalo por amor. Sí. A ver, pon, veña, pon. Que? Ti que? Cae, Ladislao. Que? Como non viñaste a traballar hoxe? Mira por aquí, me home. Que? Unha jariña, que? Xa, pero non lle ves nada raro, logo. Home, ten que ves un pouco abombada, non? Leva 3 días, que non pon un ovo. E porque non che pon unha jaliña non ves traballar xa. Ai, pero que non é unha jariña. Son todas, non pon ninguna. Bueno, que pois chama o veterinario xa che dirá o que teñen. O que teñen ben sei o que é. Ai, sí? Sí, que están atacadas dos nervios por culpa do carallo do fútbol ese. Ai, claro, é que este ano a Liga ven de infarto, Sí, claro. É que tes as jaliñas todas dun equipo ou valas variando? Estaste vacilando, non? Pois desde que xogan aquí os do Porto Sás, Ei! Non ves? Que está un bombardeo de pelotas, contigo. É que terá que ver xa co seu Que irmán. caen no jaliñeiro e póñense nerviosos e non poñen. Jaliña nerviosa. Home, pois, é un caso interesante, Se vas a preito, poderlle sacar cartos, Cartos, dis ti? Digo, jaliñas estresadas por bombardeo continuo e indiscriminado de balóns, indemnización por danos e perdas, Estresadas. Estás contratado. Non, eu paso a ver isto. Alá. Can é o presidente do Porto Sás Fútbol Club? Meu pai, non? E se vou contra meu pai, que? Como vos vai aí? Me cagina! Non ves? Mira, logo non se dan pena estas jaliñas. Mira pa aquí, Mira pa aquí. Turuleta, pasa pa dentro. Non me digas que non está piando a gritos por unha indemnización esta jaliña. Non poñas difícil levar isto, sabes o que é para min deixar un preito, non? Desta volta non pode ser, outra vez. Pai, que che fixo. Ah, veña, a poñer pa dentro.
Roubaron outro cruceiro. Esta vez foi o da igrexa de Vilasal. Con este xa van 4 cruceiros roubados en menos dun ano na nosa comarca. Si, a Garda Civil aínda non sabe o motivo dos roubos, pero barallan moitas posibilidades. Se alguén de vos ten información sobre o paradoiro dos cruceiros roubados ou pode dar algunha pista sobre os responsables dos roubos, por favor, informen a Garda Civil. Desde logo a quen se lle ocorre roubar un cruceiro. Pauliña, os cruceiros son obras de arte. Teñen o seu valor. Tanta historia. É total que a maioría dos cruceiros non son tan antigos como pensa a xente. Nin teñen tanto valor artístico tampouco. Xa, pero mesmo dicían das imaxes das igrexas ou dos mobles das casas rurais. A xente daquela non lles daba valor. É certo, mira agora, están nos anticuarios e uns presos que flipas. Sí, pero que vai querer comprar un cruceiro, non? Que sei, Chano. Pero en Portosás temos dous de moito valor, a que sí? Ai, sí. Sabedes que os de Cormelle queren montar gardas para proteger o seu cruceiro? Ui, iso soa mal, Xa estou vendo. Os de Cormella armados con gadañas e fuciños. Os veciños xuntanse e fan grupos para vixiar o cruceiro, punto, non máis. Home, visto así a cousa cambia, non? Igual non é mala idea. Non ves? Sempre me dá razón. Tampouco vais pensar que as patrullas de vigilancia para proteger cruceiros é o que máis me gusta. Sí, non? Marcho que vai acabar o disco, vale? Hola. Hola. Tes moito que facer? Non, que va. A ti gustaban as óperas de Mozart, non? Sí, moito. En particular, Resto a cara, se non me equivoco. E se non me equivoco a ti tamén, non? Sí. Ti sabes que mañá pode haber en Santiago. Sí, pero non quedan entradas, eu intentei. Eu teño dúas. E a reservan nunha suite nun hotel de 5 estrelas. E como os conseguiches? Acumulando puntos coa tarxeta de crédito. Pois non sabe a sorte que tes, están carísimas. Sí. Iso mesmo dixo Alberto. Que Alberto? Alberto, o cirurxán. Un esmozo meu que che presentei hai uns meses. Non recordo ningún Alberto. Pensei que o coñeceras. Total, que cando lle dixen que tiña unha entrada para el, case lle dá algo. Pois nada, que pasetes ben, Alberto, máis ti. Sí, non te preocupes. Diso xa me encargo, Un exmozo cirurxián. Ois, acábame de catar dunha cousa. De que? Que a Alberto non lle gusta Mozart. Ai, non? Non. E ademais, non quero pasar a noite escoitando como se opera un aneurisma. Xa. Queres vir comigo? Sí. Pois, o único que tens que facer é reservar un cuarto. Sí, agora mesmo chamo e fago a reservar. Berta. Que? O des Alberto era en serio? Non. Paso máis tempo atando redes que largándoasme, home. Pero vale a pena. Vale a pena que estes días mallan como a tolas. Onte ainda que carallo, ainda enchemos a bodeja. Pero hoxe, home, non sei que pasou nin que non. E non me explico. Algo deberán sentir ou algo que... Onde vas? Mergacho? O peixe non vai vir. Que pasa? Que tes? O peixe non vai vir. Espera. Non te movas, onde vas? Onde vas? Ven, ven un coche aí. Ei, para aí, para que te mordo. Vamos pro médico. Mergacho está mal. Te tenho unha pata. Aquí a outra. Aí, vou atrás, vai pro médico, ó. O comercio marítimo nas nosas costas iniciouse hai moito tempo. Antes incluso da chegada dos romanos. Era basicamente un comercio de metais. Posiblemente os habitantes do castro de Puntazás explotaban minas pequenas.
O ferro, o cobre e outros metais eran a base do comercio da época. Fito, tens que coller a punto. Isto non hai que najuanto, che. Entendo que isto vos pareza aburrido, especialmente a Fito. Pero é a historia da relación de Portozás co mar, a nosa principal fonte de ingresos. É que nunca pasou algo divertido aparte dos ingresos. Pois claro que sí, Fito. Por aquí pasaron moitos barcos que facían a ruta cara a América. Descubríronse restos de galeóns afundidos. E tamén de piratas. Piratas en Portosás? Sí, señor. E de todos os tipos. Berberiscos, normandos, filibusteiros, bucaneiros, piratas ao servicio dos reis ingleses. Seguro que agacharon algún tesouro. Home, iso dos tesouros dos piratas ten máis de lenda que de realidade. Pero nunca se sabe. Aínda que agora que o dis, hai pouco descubríronse restos de galeóns afundidos na nosa ría. Quen sabe, poderían ser de piratas. Sí? Claro que para estarmos seguros habría que revisar os libros da época para ver se falan deses barcos. Prefiro quedar sen sabelo. A ver quen sabe por que viñan os piratas a Portozás. Porque era un porto comercial. Moi ben, Iria. Comerciaban con metais. Gracias, lista. Adeus aos piratas e volven os ingresos. Atención, deberes. Esta tarde ide á praia e estudiad as características que ofrece para a entrada de barcos. Quero que debuxedes un mapa de situación da praia e do porto. Por encima de veres. Quen sabe, poida que atopedes algunha sorpresa. Ai, ai, que me parte o corazón velas ali esteresadas, como dile Dislao. Ai, agora és ecoloxista, ti. Que che parte o corazón é que non che poñan ovos. Como es? Pero non ves que está preocupado de verdade? Tiñelas que ver, Coutinho. Parecían corpos sen almas ali. E desde cando teñen almas galiñas, Aristóteles? Non sei se teñen alma ou se as deixan de ter, pero teñen dereitos. Aí falaches. Logo non haberá no mundo mundial unha lei que protexe o estresamento das galiñas. A lei neso non é tan específica, pero contemplar sí, contempla o delito de maltrato aos animais. Pois se papá se nega a buscar unha solución, hai que pola denuncia. Pero ti sabes o que dis? Sí. Denunciaría o teu propio pai, o sangue do teu sangue. Nada, muller, nada, non ves? Que teu irmán é un falsante. Chamas abogado. Pero ti non xurates defender a xustiza ante todo, cando che deron o título ese. Sí, a que ten que ver? Que non tes excusa, Ladislao. Tiñelas que ver ali. Ai, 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 ai. Casi que sen plumas. Están pedindo a gritos unha indemnización e non hai quen lle. Pobriñas. Polo menos que deixen de sufrir. Sí, para ti é moi fácil falar. Pero se denunciamos a papá, o que as pajas son eu. Un home, unha jaliña e un bicho, ladillao. Tranquilo, curras, que comigo podes contar, xa o sabes. Xa, muller, xa, pero... Caso como este non se che presenta máis só. Mira que o emplumamos ben, Imos facer así, Primeiramente falamos con papá. Non hai nada que falar. Hai tal. E se está disposto a pôr unha rede para que non caian balóns no jaliñeiro, esquecemos o asunto. E se non? E se non... Preito. Aí falaches. Aí estás ti, home. Como está Berta? Ten febre, pero non parece que sexa grave. Non vai entrar peixe. Está delirando. Logo, se delira, está tolo. Non, a mí non. A febre falle desvariar. Aos seus anos é mellor tomar precaucións. As precaucións son poucas. Non vou quedar tranquila ata que fagamos unha revisión a fondo, Berta, ten razón, home. Tete que deixar mirar. Que lle quererá mirar unha moza como esa a un vello como a mí? Que dis, Melgacho? Precaucións. Nada, segue delirando. É que che dixo... Canto has tardar en lle facer as probas, Berta? Eu non llas podo facer aquí. Vas ter que ir ao hospital, a Coruña. A Coruña. Un día, 2, como moito. Non. Tes que ir, Melgacho. Seguramente non vai ser nada grave, pero mellor estarmos seguros, Eu non podo marchar. E por que non podes marchar? Non podemos quedar sen peixe. Pero onde vai que ti non andas a mar, Melgacho? Ademais, segue mallando como estes días, peixe non ha de faltar, Ha de marchar o peixe todo.
canse o carro roubar cruceiros, xa me diredes. Pois resulta que son obras de arte, E teñen valor histórico-artístico. Home, non me toque de los ojetes. Aló, ti, Celia. Non acordas o cruceiro aquel que había pola parte de Carballo, que era un cruceiro precioso? Sí. Ben, chegou o capitán xeneral de turno, levouno para casa e o carallo o cruceiro. Se non ia ser Ai, tan non. fácil de levar, dígolo eu que Non, Non, seguramente non. Pero ainda así hai moitos cruceiros que non están registrados nos estados de patrimonio. Ten razón. É iso que ten que ver. Pois que non se poden emprender accións legais contra os ladróns que os collan. Nós os dous máis valiosos que temos, que son o da Igrexa e máis o da Leira de Mosqueira, tamén nos temos en catalogar. O da Leira de Mosqueira, Andrés. Ben terá por aí 200 anos. Ou máis. E a talla é preciosa e é moi bo de roubar. Pois o Concello debía tomar medidas para protexelo, non? A que medidas vou tomar eu, xa me diredes? Pódense facer patrullas de vigilancia. Cuidado, A vigilancia cidadá normalmente acaba mal. Así que... Andrés, por favor, home. Pero se son veciños voluntarios que van dar unha voltiña de vez en cando por ali, home. Che, estamos falando de unha cousa pacífica, Andresiño. Eu presento-me voluntario para vixiar esta noite. Así me gusta, Chano, esa colaboración. E igual lle pido a Paula que veña comigo. Se non? Dous vixían mellor que un sempre, non? A ver se non chimos ter que vixiar a ti. O Xente noveleña verde toda de fume, Pedro, días a chave do bojón? Si, era boa. Veña, que para levar a Melgacho ao hospital. É lógico que pasa a Melgacho. Berta di que está moi enfermo e non está segura e quer mandalo a Coruña ao hospital para que me miren mellor. Pero a ver, que di Berta? Que está moi mal, está enfermo. Iria, ven! Non, viñamos facer o traballo que mandou don Florencio. Rapaces, mirade! Que é? É unha botella e ten unha mensaxe. Seguro que é a mensaxe dun náufrago que está nunha illa deserta. Onde estaba? Aquí, na area. A ver. Abre. Está moi duro, A ver, deixadme a min. É un mapa. Pode ser dun tesouro. Pois claro, é un mapa de piratas. Parece Porto Sás. Pero non sei eu, Fixo que é un mapa dun tesouro. Imos ver, papá, as galiñas están sometidas a un incesante bombardeo de balóns, non? Ánimo, Pepita Segunda, ánimo. Mirad que pouco espírito ten, que está a piques de perder os sentidos. Os balonazos dos teus xogadores son a causa directa do estrés das galiñas, cousa que repercute directamente na economía de Evaristo, xa que o non lle poren ovos. Vale, xa entendo. Voulles dicir aos rapaces que teñan cuidado e que non tiren tan forte cerca do galiñeiro. Pero esa é só parte da solución, O que tens que facer é pagarme os días que estiveron sin poñer ovos. Era boa. E que tal se che compro unha leira lonxe do campo para faceres o galiñeiro, Se mo pos así, non che vou dicir que non. Curras, que xa nos coñecemos. Todo ten solución, cunha rede ben chegada. Non, unha rede non. Se as caso, unha parede. Como unha parede? Unha parede que lle dé a volta a toda a eira, que nunca se sabe onde van vir os bolóns. Xa, ti o que queres é que che serre eu a eira. Dial, Jodislao. Eu penso que debíades chegar a un acordo. De acordo nada. Preito. A bonda xa de parvadas. Veña, rapaz, vamos para casa. Sí, vamos. A onde vas, animal? Ti és o meu abogado. Ai, sí. Papá, non podo ir. É unha cuestión de dignidade profesional, entende? Ti tamén, fillo. Posten contra miña. Non. É que neste momento son o representante legal de Evaristo. Vale, pois queda con el. Vou vos a fundir os dous. Papá. Ai, sí. Escouto. Vas quedar sin un peso. Vas pagar unha indemnización que voulle poñer calefacción ao galiñeiro. Cala a boca xa. Será posible que sempre me meteu nestes líos? Non sabes o traballo que nos deu convencer a Melgacho de que fose ao hospital. Pero ao final accedeu, menos mal. Pobre home. Destas horas estará deitado nunha cama do hospital. Co pouco que lle gusta moverse do porto. Dixo algo de que non ia haber peixe. Ai, pois se ele o dixo, a por algo será. Ninguén sabe tanto como el de pesca. É verdade. Claro que outros sí que escapan a menor oportunidade. Dame iso, María. Trae. María, non sexas curiosa. Suite nun hotel de 5 estrelas. Sí. E
Irás acompañada, non? Sí, é un premio por acumular puntos, non sabes, na tarxeta de crédito. E quen é o afortunado, se se pode saber? Claro, vamos a ver, son un amigo. Imos ir a un concerto de Mozart. E o cuarto do hotel tamén? Non. Vou dormir son, así, iso é o que preguntas. Hola. Andrés. Hola, María. Que tal che vai todo? Ben. Ben, e ti? Ti que tal na radio? Moi ben, estou moi contenta. Pues nada, viña a ver se tiñas algo para a tose por aí. Sí, a tose, sí. Pois nada, eu marcho. Vale. Xa seguiremos falando de Mozart, non? Hasta logo. Hasta logo. Hasta logo, María. Contaches a María o do concerto? Non. Sí, son eu. Sí, é o meu paciente. Non é un desequilibrado. Como? Chámeme se sabe algo máis. Gracias. Que pasou? Era de Coruña. El gacho fuxiu do hospital. E a estas horas da noite, nada mellor que un pouco de música. Pois eu dixen que me ofrecía voluntario para montar garda no cruceiro. Vas pasar un frío? Por que non ves comigo? Para que imos ir os dous, Chano? Bastiose veu mañá. Xa, muller, pero é mellor tendo compañía, non? Ademais que ali ao pé do cruceiro debes estar... podemos levar un termo de café. Velas estrelas. Por que non lle pides a Majo que vaya contigo? Ai, teléfono, vou eu xa. Radio Portosás. Cando fui? Sabes algo máis? Non. Vale. Si, vale. Gracias por avisar, Teño un saco de dormir de 2 prazas. Es que eso de montar jarda no cruceiro e ábreme o micro. Que pasa? Ábreme o micro. Chao. Seguen escuitando Radio Portosás. Temos unha noticia de última hora. Segundo nos informan o INTE, acaban de roubar o cruceiro da Leira de Mosqueira. Pois a Garda Civil di que os roubos todos eses dos cruceiros que... Como era? Que poden ser cousa das setas satánicas. Das sectas? Sí. Dis que hai que buscan cruces para os rituais ou algo así. Pois foron escolleron as cruces vos de levar, non? Sí. E a min a teoría esa de Paula é que non me convence. Eso de que os rouban os anticuarios e tal. Ti non lle digas nada a ela, Home, Chano, a Paula non lle importa que ti opines distinto que ela, Eu non estou tan seguro, Petróleo. Chani. A ver, como te explicaría eu? Paula é como un mapa dun tesouro metido nunha botella. Están en clave eses mapas, entendes? Sábela ti? A clave, sábela. Ai, que carallo, ti quérelo saber todo, che. Acabo de ver a Berta e marchoume al gacho do hospital. Como? Escapou do hospital. Es que o deixaron dormindo nun cuarto cando viñeron do Bartes non estaba. Veña, Berta, tranquiliño, me gacho sabe se cuidar. Sabese cuidar, sí, pero está enfermo. Tiña alucinacións e todo. Alucinacións? É pola febre. A ti a saber polo que lle pode dar unha mes. Veña, vamos coller o coche, ok? Vai. Pero, que ides facer? Pasarlle por encima, Chano. Busca al home. Quédame no bar, anda. Pavila. Pero como non hai peixe ningún na lonxa? Non entrou nada. E tiña que levar para o único a ver como fago. Pero como pode ser que todos os barcos veñan baleiros? É porque falta mergacho. Non me veñas ti tamén con eso. Xa dixo el, que se faltaba, non ia haber peixe no mar. Eso é superstición, Celia. Bueno, será o que vostede queira, pero non hai peixe. E o peor de todo é que ninguén sabe onde anda mergacho. Tranquila, que ha de estar ben, xa verás. Sí, como aliño que estaba, podelle pasar calquera cousa. Petróleo e Manjui, ano de atopar antes do que esperas. Pero como sigamos sen peixe, isto vai ser a ruína.
Estás seguro de que é aquí onde dixía o mapa do tesouro? Ten que ser aquí. A cousa está ao lado do río, non? Sí, o tesouro ten que estar aquí, Iso espero, porque estou farto de cavar, Ei, encontrámoslo. Somos ricos. Veña a brea. Só ten un papel. Poden ser accións ou bonos do Estado. Veña, lea a ver que di. Está escrito con letra de pirata. Como que letra de pirata? Así, moi rara. Lede unha vez, só. Moi ben, aventureiros. Soubestes ler o mapa, pero se queredes chegar ao tesouro, tedes que descifrar o seguinte enigma. Enigma. É como unha adiviña. Lé. Onde atracaban os primeiros mariñeiros de Porto Sás, ali está o tesouro que queredes atopar. É onde atracaban? Non sei, pero podemos intentar descubrilo, non? Sí. E como? Mirándonos los libros. Eu marcho, Este mes é ser aburrido. Eu tamén. Eu teño que marchar para casa. Pois seguimos nós. Sí. Eu non penso deixalo ata que atope o tesouro, Nunca. Veña, axúdame. Eu que sei, Evaristo, eu estive no pensando e... non sei se é moi boa idea porlle un preito a papá, Como te botes atrás? Planto cho tu preito, tío? Son 4 jaliñas que non poñen ovos. Pois son as miñas 4 jaliñas. E xa tiña 6, Xa, pero se gañamos que? Papá, déixame ese negocio. E vai a negocio. Ai, ti saberás, Ladislao. Pero tamén podía ser o primeiro preito que gañases. Para un que non se pode perder, que? Sí, precisamente este, non? Contra papá. Ai, que carallo, Ladislao. Mira, o que importa son as jaliñas, non? O de menos é o suizo, non? O de menos non, porque no xuiz é onde están as indemnizacións, Escuítame, home. Hoxe xogamos contra os de Cormella, non? Ela non eiches a papá. O derbi da costa, o derbi da costa, o derbi da costa. As miñas jaliñas que lle importa o derbi da costa. Como moito xa verás. Teño unha idea. E os outros anos por que non quixeron seguir buscando no tesouro? Porque cansaron. Pero eu quero seguir ata dar co tesouro. Está ben. A ver, onde atracaban os barcos os primeiros navegantes? No mesmo sitio que agora, nun porto. Aí está. Entón, agora, só vos queda por saber onde estaba o primeiro porto de Porto Sás. Aquí di que o primeiro porto de Porto Sás estaba na praia, onde as rochas, porque era un porto natural. Pois entón, xa sabedes onde tedes que ir? És unha experta nestas adiviñas. Sí, unha fenómena. Nós marchamos, non? Ala, adeus, María. María, agora vou, Lola. Ide para casa e a ver se descubrides algo máis. Estes libros que nos leva a biblioteca. É que miramos por todos os lados, E Melgacho non aparece por ningures. Xa me tivase que perder, que cho dixo eu. Pero como lle daría por escapar do hospital? Que carallo sei. Que non sei como deixamos que fose para ali xa. Tiña que ir, está enfermo. Fermo sí que estamos nós, don Amancio. Ele sempre ten razón no que dios, se non mira para aí. Foi marchar ele e non asinar nin rabo de peixe. Xa estou farto desa parvada. Se non hai peixe, non é porque falte Melgacho. Sí? Eu non o diría tan alto, don Amancio. Hai moitos mariñeiros que xa pensan que é por eso, Petróleo, a min parece unha superstición. Eso digo eu. Superstición o que ti queiras, pero cando a xente non fai cartos para levar para casa, tanto lle ten cal é o motivo de non haber peixe, Andrés. E Melgacho xa dixo, e cando di é por algo, Deliraba pola febre. Deliraba, dis. Últimamente parece que delira todo o mundo en Porto Zas. No, por que dices? Pois, por exemplo, porque rouban un cruceiro e xa queredes facer patrullas de vigilancia. Ai, que alegria cos cruceiros. Andrés, falan de facer jarda uns cantos veciños para asegurarnos de que non nos rouben o cruceiro da igrexa, chero. Por que non deixades que se encargue diso a Garda Civil? A ver. Garda Civil non pode facer jarda en todos os cruceiros, men. Mirade, como fagades unha soa patrulla de vigilancia, encárgome personalmente de que vos boten dali. Estamos? Ok. Que non sei onde carallo está xa. Nada, me amo. Agora que teñen que caer os bolóns xa non caiu. Xa, pero metes nun peto no jaliñeiro non hai problema ningún. Coutilla, cando viña teu pai nada de devolverllo, Dádeme o meu balón.
Alto aí! Como o teu balón? O meu balón? Este é a miña eira, todo o que aquí é meu. Así que, liscando. E ti que fas aquí? Estou apoiando Currás, que pasa? Xa, os meus dous fillos en contra miña, non? É o peor de todo, a favor de Currás. O meu tes que entendelo, papá, eu son un abogado. Non quero saber nada de vos. Pero que che custa poñerlle a rede, home? A rede de que, ó? A parede. É máis unha indemnización, claro. Sabes que che dixo? Queda co balón, teño abondos. Ah. Ei! Agora xa tes 2 menos. Ei! Outro. Ei! Outro. E outro. E con este, 17. Non hai maneira, Debe ter un 100 polo menos, ó. Non tanto, sei ben. A situación nestes momentos é a seguinte. Non temos máis balóns, pero imos gañando 4-1. Un marcador histórico. Pero ese era o último balón. Se non mo devolvedes, Portosás vais a ter que retirar, co conseguinte deshonra diante de Cormelle. Nada deso. Se queres que cho devolvamos, xa sabes. Chantaxe, A miña filla facéndome chantaxe. Descastado. Técnicamente non se pode considerar unha chantaxe, papá, máis ben é un quid pro quo. Prefiro pasar pola deshonra de perder diante de Cormelle antes de aceptar a vosa chantaxe. Que desgracia de pai tendes, Eu xa máis non podo facer, Aquí na preito, Hola. Pasa. Que guapa. Gracias. É a primeira vez que te vexo así, tan guapo. Jope, gracias. De traxe, quero dicir. Ah. Estás guapísima. Tampouco estás nada mal. Pois xa tiña ganas de pasar unha noite por aí. Sí, eu tamén. Na suite un hotel de 5 estrelas. Berta, non se ve o cuarto. Esquecín. Non te preocupes. Digo eu que non veo ben, caberemos os dous, non? Ten camas separadas. Ah. Se non queres que dormamos no mesmo cuarto, non sei, chegarmos ali, miramos a ver se hai un libre ou... Non, que va. Non hai problema, de veres. Vale. Prometo non aproveitarme da situación. Eu tamén prometo non aproveitar. Imos. Sí. Non o conozco. Pode ser unha ausencia. Andrés. Pero que non. Sí. Menos mal. Sí. Non vou agora. Vale. Que pasa? Era María. Apareceu un melgacho. Que ben. Sí. Por fin. Atoparon ali onde o cruceiro. Vou ter que ir ata ali. Vale, vou contigo. Non, mellor que non. Por? Está María. Non pasa nada, non? Non, mellor que non veñas, vale? Por favor. Iré para casa. Vémonos mañá? Todo o mundo preocupado por ti. Pero onde estabas, Melgacho? Onde estabas? Estás ben? Vino ali, na Coruña. Tía razón ti, Foi desaparecer este e desaparecer o peixe todo. A industria pesqueira de Portosás case vai a pique. Menos mal que volviches. Dalle. Na Coruña. Vino ali. Este home de ira, É que ten algo de febre. Xa está mellor. Tes fame? Queres comer algo? Estaba ali. O que, Melgacho? De que fala? A ver, Melgachiño. Estaba ali. Ela non ia estar ali, a ver, pero mire unha cousa, que é o que estaba ali? Que estaba ali? O cruceiro. Na Coruña. Estás seguro, Melgacho? Sí, era o noso. O que roubaron. Sei onde está. Hola, que tal? Hola, Bertiña. Pero, Melgacho,
Como se te ocorreu fuxir do hospital? Que pasa? Melgacho vai nos dicir onde está o cruceiro que nos roubaron. Melgachiño, ti onde o biches? Desde a ventá do hospital. Pero onde estaba, Melgachiño, onde estaba? Terra adentro, lonxe do mar. Está delirando outra vez. Estaba no xardín dun chalé. Vedes? Vedes? O que dicía eu toda a vida. O típico millonario que o limpou e o ten na súa casa. Hai que falar con Andrés. E mañán mesmo imos con Melgacho ao chalé e pomos unha denuncia. Celia, onde ten que estar Melgacho mañá é no hospital. E ti hoxe dormes na miña casa, eh? Non quero que volvas a escapar. Veña, arriba con... Que pasa? Di que sí, que vai para a túa casa, pero antes quer ir cambiarse e lavarse un pouco, cambiar a roupa. Como queira. Pero despois para a miña casa, Melgacho? Vale. E ti non ias ir a Santiago, non que iso? Ao final non fun. Estaba saindo cando me chamaches. Vale. Pois sinto. Sinto por ti e polo teu acompañado. Estás guapísimo. Gracias. Veña, imos, veña. Onte quería mirarme a fondo. Claro. E hoxe que vai a dormir á súa casa. E puxos elegante, carallo. Esta algo quere. Desde logo ti flipas con febre, Que me dera a mí. Vémonos mañá a ver. Chaniño, sabes como quedamos no partido contra os de Cormelle? Non. Posme un auga, aí. Onche 20. Co barullo de Melgacho, co barullo dos cruceiros non o puiden ver, che. Non sei o que pasa, Non sei, pero faga o que faga... que faga o que faga, sempre meto a pata con Paula. Faja o que faja, disque. O que che pasa a ti é que insistes demais, che. Xa, se non insisto, non se decata de que existo, petróleo. As mulleres, Chano, decátanse de todo canto hai no mundo, de todo. Porque elas teñen un radar na cabeciña que dá voltas todo día e toda noite, ri, ra, e detétano todo. O que eu che diga? Eu debo ir camuflado, Porque o evito seguido. Non, o que che pasa a ti é que tes un problema de actitude jarabe. De que, petróleo? De que, petróleo? Ti estás todo o día así, Pauliña. Ti tes que ser máis indiferente con ela, che. A ti non che importa nada o que ela pense do que penses ti. Ti, adiante, o teu, raca. E acabouse. E iso resulta. Ti prova. Pon cara de duro. Veña, pona. Por aí. Por aí? Por aí? Boas noites. Por aí, me. O que eu che dije? E ti, que che pasa, curmá? E ti, por que preguntas? Por nada, dixo eu. Que, Melgacho, que? Melgacho, quedou ali na casa da Berta. Seguro? Sí, deixei ali con a gravata do meu pai, e máis... Cunha gravata? Gravata que mal ten, deixei eu. Ainda tes moita febre. Mañá hai que facer as probas igual. Non vou quedar tranquila ata saber o que tes. E como volviches a Portuzás? Viñeches con alguén? A dedo, disque. Que non, de verdade, que non podemos ir a preito contra o meu pai. Non ves que o único que me buscas é unha ruína? Eu tamén son un home de lei, Que amo. Non vou deixar que me asoballen, Currás, pero pensa nas jaliñas, home. Se lle pedimos a meu pai con un pouco de tato, seguro que pon as redes, xa verás. Estou pensando nas jaliñas, Coutiña. E en Denis Sanción, que? Se quedan así para sempre? Depois di que son eu o checha, non? Canto queres? Pago eu. Home, depende. Ladislau. Que queres? Non ves que si vou a preito perdo eu? Que papá me fecha o negocio? A mí tanto me dan os cartos do pai como os do fillo, quero-chos por la amizade que temos, Que senón no preito buscabache unha ruína que... Sí, o que estía en Lura. Está ben así. Estaría, pero... Vistes como quedaron as jaliñas? Que non serven nin para darlle sustancia a un caldo. Así,
Ladislao, como pode ser tan parvo? Parvo son eu, por deixarme levar. Que si teño que... Mira, estás algo máis, ó. Non te pases, non, Evaristo. Has de ter algo máis, ó. Aí está, o xusto é o xusto. Ai, papá, estaba mañando aquí un... Cala, deixademe só concurrar. Xa, mañá veu só, de verdade. Dixen que calases. Fora os dous, veña. Canto queres por esquecer o preito e devolvermos balóns? Canto quero? Primeiro xa levanta unha parede. Unha rede. De malla pequena. Senón entran as pelotas igual. Feito. A canto vou querer eu? Que eu que sei o que perdín desde que non poñen os ovos angelitos. Así está ben. Estaría ben se se recuperaran, Couto. O millo, estou ayudando en papas, se non hai futuro, non? Toma. Pero nin un peso máis, E non lle contes nada aos meus fillos. Non, perdi cuidado. Acéptochos pola amizade que temos, senón outro jalo cantaría, me queda gina. Xa. Hoxe a ir a Santiago cun amigo. Que tolería. Se cadra é mellor así. Non tes sono, Melgacho. Mañá temos que ir cedo para a Coruña. Podes dormir no meu cuarto, que é moi cantiño. Eu durmo nun pequeniño que hai ali detrás. Témolo ali. Can será destas horas? Hola, Andrés. Que pasa aquí? Pois... nada, que... Nada. Viña a ver que tal estaba Melgacho. Non. Viña a te ver a ti. Vou para a cama, onde é? Por esa porta. Moitos sansóis para a mesma rebaliza. Ainda delira un pouco, pola febre. Mañá xa te chamo eu para irmos para o hospital, Boas noites. Estás seguro de que é aquí, fito? Que sí. Segundo os libros, o primeiro porto de Porto Sás debiu ser aquí. A xente vivía no castro e baixaba para comerciar. Pois non ten pinta de porto, Porque era un porto natural, a mí que me dis, Tes razón. Mira o que hai aquí. Toma, unha botella. Outra vez a letra de pirata. Chegastes ata aquí. En hora boa, se queredes saber cal é o vosso tesouro, vide preguntar onde comezou a aventura. É que isto non acaba nunca, logo. A aventura empezou aquí, na praia, coa primeira botella. Sí, pero aquí non hai nada. Non. A aventura non empezou aquí. Como que non? Aquí non hai ningún tesouro. Alcano planeou todo desde o principio. Quen? Ven comigo. Quedou ben a rede, É unha rede bárbara. Con eso non che entran valores no jaliñeiro nin a de tres, Evaristo? Xa, pero o problema é que as jaliñas quedalle o recordo na memoria para toda a vida igual. Ese é problema teu. A min o único que me importa é que non vou perder máis balóns e que non tiven que dar un peso. Ai, iso é certo, Que cando me dixeches onte E dixen eu, cuidado con don Ramón Couto, que me cae giná. Eso é. E máis tamén me dixo
tamén dixen eu. Mellor poñeu os cartos que como se enfade don Ramón. Vexo que vas aprendendo a currar. Non, Evaristo, non me parece, pero é espelido, Marcho, vou ver los rapaces. Ala! Marco, mañá, como é o vello? Pensa que che puxo medo. Eu non lle dixen un par de cousas por ti, Que a min como me falen así desa maneira, doulle a volta a todo, me Non, tranquilo, pero que o amaño quede entre nós, porque o carácter que ten vai ti a saber como se pon, se sabe dos cartos, oiches? Xa, nin chío, Non, marcho, que teño que limpar os zapatos e ir a abrir a tenda. É de combate? Non, é mansa, é buiño. Ves, cando min? Non. Voulle dar a comer a outros un pouco tamén. Vale. Ala. Espera. Corriñas. Pois sí, Pepita segunda, sí. Quieta. A clave dos bons negocios é a discreción. Ala por aí, ala. Toma. Toma de vos tamén. Zuleika, ala. Toma. Señor xuiz, Sí, tú sí. chamaron da Coruña. Identificaron o cruceiro e Melgacho tiña razón, era o noso. Que ben. O comprador deu o nome do vendedor e xa teñen os ladróns localizados. Estupendo. Estupendo, sí, señor. Sí, señor. Vexo moi contento. Pois sí. Sí, estou contento. Tiña gana de topar o cruceiro, non si? O cruceiro. Sí, claro, iso tamén, sí. Pois, nada. Alégrome de velo tamén. Gracias. Pituse, hoxe está moi guapa. Berta, que tal? Non, no despacho. Hola, don Florencio. E vos por aquí? Hoxe non hai clase. Que? Onde está o tesouro? Non me digades que... Descubrístelo. Chegastes ao final. Creo que sí. Non sabedes que alegría me dades. Pensei que vos lo puxera moi difícil, pero ao final demostrastes que sodes moi listos, sí, señor. Mire, todo o que di está moi ben, pero onde está o noso tesouro? Aínda non o sabes, Fito. O voso tesouro está aquí. É descubrir a capacidade que tedes para resolver problemas, para manexar información. Pareceme a mí que vostede non entende moito de tesouros, O importante é que mirastes nos libros e aprendestes moito sobre o comercio marítimo de Portozás. Sí? Pois mira que ben. Ata logo, don Florencio. Esperade, teño algo para vos. Prepárate para o peor. Un libro. Un libro de piratas, Fito. Con debuxos? Trae todas as historias famosas de piratas e mapas de tesouros, mira. A ver se fala de algún tesouro en Portosás. Traxes, don Florencio. Pero recordade onde está o voso verdadeiro tesouro, Que? Volviu o peixe, Celia? Non ia volver. Pero non pola intervención de ningún poder oculto, nin polo magnetismo pisícola de Melgacho, nin nada polo estilo. Non, é logo porque volviu. Teño varias teorías, pero todas cunha base científica para demostrar a baixada da pesca. A ver. Maremoto en Xapón. Cambio das correntes frías no Atlántico por erupción volcánica en Islandia. E non se lle ocurriu pensar que o que di pasou pola marcha de Melgacho. Eso non é un argumento, Celia. Ademais, Melgacho está no hospital e hai moito peixe. Pescaron-no pola noite. E onte dormiu aquí. E se volve a haber pesca, tamén vas dicir que é gracias a ele. Eso non vai pasar, porque xa chegou. Non sei como podedes pensar en cousas así. Mira que ter que convencer a un cura de que existen os milagres era o que me faltaba, home. Veña. Vale. Veña. Voulle preguntar se quere algo. Eso. Veña, vai. Pero vai con ollo, E pónteme un pouco campeón, non sabes? Eso. Con cara de pasar dela. Dela de todas. Ti andas o teu, entendido? Veña. Por aí así? Non, home, non. Vai solto. Hincha o peito. Vainate. Hincha o peito, mira. En serio.
Unha cousa así, unha cousa así, che. Veña. Se mellor, non? Sí. Ti vai, chano, e a ver que pasa. Sorte. Sorte, meu. Vai te facer boa falta, Moitísimo. Paula, Chano, dixe a Petróleo que me poña outra. que queres, fría ou do tempo? Fría. Eso é un don, ou se ten ou non se ten. Che, fenómeno, che. Barbarísimo. Barbarísimo. Que non xa has